Pois parecerá unha obviedade, pero en 30 anos o sistema literario galego que conseguiu construir foi precisamente o sistema literario galego. Eso ten, digamos, unha parte noble, que é ter conseguido xerar a estrutura coas distintas pezas que nos permiten falar dun sistema literario galego, un lectorado, un sector editorial, un aparato crítico, institucións, academia, etc., etc. E ao mesmo tempo ten un lado que permite unha lectura máis crítica, e é que ás veces falta verdade, digamos, que moitas veces non só no campo literario, sino en xeral na construción, ten que ver coa construción do sistema autonómico, por veces están máis construídas as institucións que a verdade das institucións, non? Ás veces o sistema literario, como a outras pezas do edificio da autonomía, pode parecer un pouco escolástico, non? Algo falto de verdade. Supoño que isto ten que ver, ou me deixo levar pola situación que vivimos tamén de crise, de creba, do que foi o relato dese proceso, non? O proceso da transición. Eu creo que non, que o sistema literario non, ou o sistema, ou a literatura galega, a literatura en lingua galega non está suficientemente divulgada nos medios de comunicación, como non é obvio, porque por outra banda apenas hai medios en lingua galega ou medios que sexan nin sequera mínimamente respectuosos cos dereitos que temos as falantes e os falantes de lingua galega. Así que, non, a resposta é rotunda, non. Home, eu creo que a literatura galega, igual que os galegofalantes e as galegofalantes, o que merecemos son uns medios mellores, máis respectuosos cos nosos dereitos e máis respectuosos co ordenamento xurídico. É dicir, ten que ver tamén co desequilibrio do que falaba antes na construción do sistema literario. É dicir, temos unha literatura, temos un estatuto que teóricamente defende os nosos dereitos como falantes e non temos uns medios que respecten eses dereitos, malia estar, na inmensa maioría dos casos, financiados en parte con cartos públicos.